Na súa recta final, as 39º xornadas de folclore encheron a Praza Maior de Ourense. Previamente, os 170 compoñentes dos grupos que representan a 4 continentes participaron no xa tradicional desfile pola Rúa do Paseo. Os vistosos traxes tradicionais amosaron o seu colorido ao ritmo das súas músicas ao longo do paseo. As obras ao final da rúa Lamas Carvajal obrigaban a introducir un pequeno cambio no traxecto inicial. O desfile, ao chegar á igrexa de Santa Eufemia, subía cara á catedral e entraba á Praza Maior pola Rúa das Tendas, onde os grupos foron recibidos por un público entusiasmado. Un forte aplauso. A partir das 11 da noite, as 6 agrupacións folclóricas amosaban ao público presente as danzas e as músicas tradicionais dos países presentes nesta edición das Xornadas de Folclore. Un evento organizado pola Deputación de Ourense a través do Centro de Cultura Popular Xaquín Lorenzo, coa colaboración da Consellería de Cultura, Lingua e Xuventude e dos diferentes concellos anfitrións.